O Concello de Poio toma medidas urxentes para mellorar a mobilidade e a seguridade viaria nos núcleos de Raxó e Combarro. En ambos casos habilítanse zonas de estacionamento de balde cunha novidade no municipio, a implantación da zona azul cunha limitación de 3 horas. Serán 10 prazas deste tipo en Raxó e 50 en Combarro. Sería unha limitación de 3 horas de forma gratuita. Tamén entendemos que 3 horas tamén foi un pouco falado con restaurantes e demais. En 3 horas che dá tempo a visitar Combarro, a comer, creemos que é un espacio suficiente. Temos concellos limítrofes, moitos están a 90 minutos e outros están a 2 horas. Nos aquí en Poio vamos a poñer 3 horas e creemos que é un tempo pois bastante adecuado. Esa limitación horaria busca favorecer a rotación de vehículos entre as 9 da mañá e as 9 da noite. O que se quere garantizar é a rotación dos estacionamentos, que non haya vehículos estacionados durante moito tempo, incluso xente que veranea, estaciona o vehículo non o move. Entón, con isto o que garantizamos, coa limitación horaria, é que haya unha rotación de estacionamento. A maiores, para ampliar as zonas de estacionamento, o Concello vende chegar a un acordo para a apertura do Porto da Canteira en Combarro. Chegamos a un consenso con bateiros e mariñeiros porque entendemos que no Porto da Canteira quen debe ter prioridade é o sector do mar e os profesionais. Logo, durante a mañán, para que non haya problemas, vai estar pechado para que sean os bateeiros e os marineiros poidan traballar con total tranquilidade. E despois xa, unha vez que eles terminan a súa actividade, a partir en torno das 4 ou 5 da tarde, xa se podría abrir para utilizar o que son veciños e visitantes e demais, pero con un controlador de accesos, cun vixiante que pondremos por parte do Concello que estará coordinado coa Policía Local. Por outra banda, tamén se decidiu limitar a baixada á fachada marítima de Raxó só a usuarios e residentes. Ao mesmo tempo, limítase ata 1 do mediodía a entrada de vehículos de carga e descarga. Na zona de Raxó temos zonas de praia, zonas de terrazas, restaurantes, usuarios do porto, e moitas veces se convertía nunha única plataforma a praia, as terrazas e a estrada. Logo, nós o que entendemos é, sobre todo no verán, no inverno pois non hai maior problema, pero sobre todo no verán, o que entendemos é que os peóns son os que deben de ter a prioridade. O alcalde apunta que todas estas son medidas de urxencia para este verán, tomadas apenas 2 semanas despois de chegar ao Concello. De cara ao ano que ven, Ángel Moldes avanza que o goberno local tentará chegar a acordos para a creación de aparcadoiros disuasorios nas zonas de maior densidade do municipio.